Que tal, amigos, amigas? Poderíamos achegarnos hoxe ata María Pita, ata a Peregrina en Pontevedra, pero non, achegámonos a unha festa que está aquí, o carón de Santiago de Compostela, en San Miguel de Sarandón, en Vedra, unha festa centenaria e que cumple con moitas tradicións que hoxe imos coñecer moi de preto. Estamos na festa do San Campio. Estou co presidente da Comisión de Festas do San Campio aquí en San Miguel de Sarandón, en Vedra. Temos a José Caldelas, que se estrea con este cargo. Moi boas, José. Exactamente, pois este ano pois, me tocou a min de presidente. Somos a aldea de Cima de Vila, donde, bueno, pois, este ano nos tocou facer a festa e, bueno, pois, os veciños tal, pois, decidiron que fora eu presidente. Bueno, como está indo? Como transcurreu? O primeiro día, estamos no segundo, e mañá aínda queda o terceiro día. Vale, o primeiro día, aquí por tradición, é o día das vísperas. Hoxe é o día do patrón, o día de San Campio, sí. Mañá pois, é o día das orquestas, donde, bueno, pois, por tradición sempre foi así. Bueno, pois, onte foi un pouquiño, como era un venres, foi un pouquiño máis fuerte, tendo a Orquesta Olympus e máis a Disco Móvil Chocolate. Hoxe é o día das bandas, donde temos a Santa Cruz e a Merza, e mañán é o día das orquestas, onde está Atenas e Orixe. Perfecto. Bueno, esta é unha festa do rural, esta é unha festa centenaria. Sí, non sabemos exactamente os anos que tal, sabemos que hai fotos que teñen máis de 80 anos e que os veciños as conservan, sí. Donde, bueno, pues aquí no campo da festa se facía bueno, pues como unha comida campal, donde viña a xente, e o San Campio é o patrón dos militares, donde, bueno, pues hai a xente pues viña a ofrecer os seus fillos, bueno, pues, ou eles mesmos viñan a ofrecerse cando tiñan que ir pues a pues unha guerra ou bueno, a guerra civil ou a guerra anterior do Sáhara, pues vencíase o San Campio. O San Campio viñan aquí, bueno, pues facían a súa ofreza, comían aquí e volvían, xente da zona toda da comarca, da Estrada, Vila de Cruces, Boqueixón e tal. É unha lenda incluso que fala disto, non? Sí, de como custodiaba os militares. Hai unha lenda que a mí me contaba meu abuelo e tamén me contaba agora meu pai, que xa é bastante maior. Bueno, pois en unha das guerras, non sei exactamente se é a guerra do Sáhara, se é a guerra, bueno, pois a guerra civil, aquí había dúas comisións de festas. Hai unha comisión que é a das casas, a da xente maior, e había unha comisión dos mozos. Os mozos, esa comisión, como era o patrón San Campio, pois esa comisión era, bueno, pois eses mozos que iban ao servicio militar ou que iban a, bueno, pois a unha guerra, pois facían a ofreza e eles pagaban unha das bandas, unha das actuacións que se facía aquí, e, bueno, pois tal. Bueno, pois a lenda, bueno, o que me contan é que todos os socios que pagaron a cota de socio dese ano na festa foron a unha guerra, entendo que será a guerra do Sáhara, e volveron todos os que pagaron a cota, e dous socios que non pagaron a cota non volveron. Pois lamentablemente o que me contaba meu abuelo, bueno, me conta meu pai, que, bueno, yo contaba meu abuelo. Bueno, que interesante. Tamén me contaron que aquí, máis alá de os familiares que veñen a comer ás casas, hai que comer unha de pulpo mínimo antes de ir para sí, casa. É moi tradicional aquí no San Campio vos vir a comer bueno, as pulperías por vir comer o pulpo. Esto, outra tradición que hai que cumplir. Sí. Oye, a día de hoxe, existe esas dúas comisións de... A día de hoxe seguimos pagando o que é a cota, o que, bueno, pues cada veciño aporta, pagan as casas, e os mozos pois teñen outra cota distinta que tamén aportan. Bueno, pois primeiro ano de presidente aquí no San Campio, o sea, chegámonos para coñecer a historia. Seguramente que non coñecían moitos de vostedes, incluso veciños da contorna, esta historia centenaria, incluso con distintas lendas que fala de como protexe o San Campio. Están agora mesmo, mentras falamos, a Eucaristía en directo, despois haberá diferentes actuacións. Hoxe, como ben lembraba, dedicado ás bandas, pero aínda queda moita troula ata mañá domingo. José, que vaya todo moi ben. Moi ben, pues moitas gracias. Graciñas. Estamos cun veciño daqui de San Miguel de Sarandón de Vedra, José Albela. Hola, José, moi boas. Buenos días. Díxome por aquí a xente, fala con José porque é un dos veteranos aquí da parroquia, sabe moito, e hoxe está pois aquí tamén celebrando o San Campio. Non é a primeira vez que celebras o San Campio, No, José. bueno, eu nacín aquí e vivo aquí e efectivamente pois a festa sempre de rapaz sobre todo esperábala como algo que tardaba moitísimo, era unha ilusión tremenda. Sí. E despois co paso dos anos, claro, a evolución foi sendo distinta, había unha gran tradición a escoitar as bandas, había moita xente da zona que viña a iglesia porque este santo
era militar e cando nos tempos xa que contaban os nosos pais e abuelos, pois era, digamos, un pouco abogoso da... O que protexía, non? Si protexía a casta militar e os que tuveron que ir á guerra naquel tempo. Había unha gran tradición e tiña moita devoción e unha afición tremenda ás bandas. Logo despois a festa consolidouse con bandas, orquestas, grupos e demás. E hasta o día de hoxe. O día de hoxe. Bueno, falábamos tamén co presidente que é unha festa prácticamente centenaria. Está aí cunha moita longevidade, Pero eu supoñome que sí, que o centenario, se nunca eu estará a caer, habería que ver nos archivos da Iglesia, que é onde máis se conserva este tipo de documentación, pero bueno, se eu camiño por 70 e me acordo toda a vida, e xa meus pais e abuelos, pois incluso pode que algo máis. Incluso algo máis de centenario, Si, algo máis. E tamén, máis alá do que poda haber nas casas, que moita xente ven, no verán, moita xente inmigrante que ven e tal, pero o comer o pulpo hai que comer unha de pulpo mínimo. Bueno, o pulpo é tradición da festa galega en general, e a romería. Se non hai un pulpeiro, pois parece que xa non hai festa. É verdade. Pero sí que é verdad que acércase xente que está fora, ou aproveita as festas, come ca familia, e logo despois o pulpeiro pois non pode faltar, é imprescindible. Vostede fixo a mili, entón? Sí, estivo sí. protegido por San Campio? Sí, debo reconocer que a fixen é que dei san e salvo. O que pasa é que bueno, pois ali apréndense cousas, pero é un tempo que tamén, en fin, agora xa non hai que pasala. Eu non sei se está ben ou está mal, pero daquela había que ir sí ou sí. Bueno, pois un veciño daqui de San Miguel de Sarandón que lembra con cariño nos seus tempos mozos, que agardaba que chegara a festa, e agora que xa ten un pouco máis de veteranía, pois sigue agardando pola festa tamén. Agora ando por aí cos netos e cuidando e disfrutando tamén deles. Pois estamos con Antonio Vázquez, que é o mestre da escola da parroquia, que está ali detrás, e agora pois temos aquí o seu mestre. Moi boas, Antonio. Hola, benvidos ao San Campio. Moitas grazas. Estás buscando para pagar a cuota, pero ti non és desta parroquia, Antonio. No, eu son da parroquia de Vedra, e aproveito e xa vou pagar agora. Virgilio, Espera. Virgilio en directo. Onde está Virgilio? Como se paga a cota en directo. A ver. Virgilio, ven. Sí, a cota. Vaya anotando aí vai. Aí está. Usted Antonio Vázquez, aí. Xa está. Xa está. Xa non debe nada. xa non debo, agora xa podo vir á festa. Bueno, Antonio, por certo, tamén foi... aí está. Foi o speaker, foi o que estivo pois facendo máis agradable a estancia na festa do viño. Isto é así. Sí. Vamos, que de aquí para lá onde toque. Donde me queiran os veciños da parroquia. Bueno, me dicía que sabe moitas historias en San Miguel de Sarandón. Hai unha data moi importante do San Campio, Sí. que é un espacio baleiro que temos agora aí, que fai uns anos, aí un pouco máis adiante, Sí. había un carballo solemne, un carballo que era o famoso Carballo das Mentiras. Oh. O Carballo das Mentiras, que era un monumento natural moi importante. Ese carballo resisteu todas as festas. Resisteu que lle botaran auga quente cando vaciaban o pulpeiro a pota, resisteu que lle clavaran puntas para aguantar os toldos, resisteu esas cousas das borracheras das festas, resisteu tamén o arrimo de mozos e mozas e as mentiras que contaban cada un porque era a parte oscura da festa, resisteu as mentiras que contaban os políticos á salida da misa cando viñan facer tal, resisteu todo eso. E dase a casualidade que era o árbol máis querido da parroquia, Sí. e fixo algo de xenerosidade solemne. Enfermou, coidouse, pero seguiu enfermando, e fai 3 anos caeu e desplomouse precisamente pasado mañán fai facer 3 anos cando marchou a orquesta. Hasta para caer deixou que se desfixera a festa sin lastimar a ninguén. E iso eu creo que é un dato importante. Por qué? Porque deixou facer a festa que abrigou tantos anos e decidiu, terminou a festa E e caeu. Síntoma, síntoma. Unha lembranza especial para o Carballo das Pues Mentiras. Claro que sí. Ese a nosa homenaxe aquí, o Carballo das Mentiras. Gracias, Antonio, por ese detalle. Eu dicía aos nenos na escola
que o único lugar de Sarandón donde se poden contar mentiras era arredor do Carballo das Mentiras, que o Carballo das Mentiras alimentábase das mentiras nosas. E cada certo tempo pasábamos por debaixo do Carballo, xuntábamonos a contar mentiras. Todos os nenos da parroquia. Contaches metí algunha hoxe? Ahora hai que contalas por aí porque non temos Carballo que as abrigue. É verdade. Graciñas, Antonio. Graciñas. A 1000. Van a 1000. Van a 1000, non paran de cortar, non paran de cortar, Carmen, non parades, Carmen, mira. Non paramos, non? Non paramos, bueno, é cedo, aínda é cedo, pero non parades, moi boas, Carmen. Moi boas. Estaba dicindo que entrevistei nai non sei canto tempo, porque gañou premios, gañou de todo, Carmen. Si, ganei por Asturias, Barcelona, Valencia, Madrid, estuve en todos os lados, xa. Estamos... En Galicia non pode faltar o pulpo. No, nunca. Carmen, o día que falte o pulpo marchamos todos pa Portugal. Mira, aí ven. 4 platos do duro e un do blando. Pa quintáns. Carmen, queremos ver como se manexa aí cortando, porque ten unha destreza. Mira, ven para aquí, Ángela, porque de verdade que dá gusto vela traballar. Bueno, tamén o compañeiro, que está ao lado, e tamén aquí a compañeira dándolle duro. Somos todos compañeiros todos... Sin mirar, Carmen, sin mirar. Xa non fai falta ni mirar o plato, Carmen. No, son moitos anos, xa. Cantos anos, Carmen? Son 44 anos. Pois prácticamente os que teño eu, Carmen. Pois sí. Pois mira, oye, vou deixar que sigas traballando porque aquí amontonas o traballo. Graciñas, Carmen, por atendernos. Mira que maravilla, que bo plato de polvo de pulpo. Recomendadísimo, aquí ata o domingo. Son do Carballiño, son da Estrada, pero o pulpo facemos lo mismo ben. E esa é a compañeira que é da Estrada tamén. Tamén da Estrada, pois mira, pois a Estrada tamén ten un pulpo que ten unha pintaza impresionante, Graciñas por atendernos, que vaya ben a festa. Aquí no San Campio, tedes unha cita recomendada aquí, Estamos no San Campio 2024, pero xa adiantándonos un ano, vamos a estar no San Campio 2025. A súa presidenta, aquí ao meu lado. Bos días. Marieli, moi boas. Bos días. Así que, nomeada, elexida, contame como chegas ti a presidenta do San Campio 2025 no 2024. Bueno, hai que empezar a traballar con tempo, porque xa se sabe nestas festas, hai que ter todo moi organizado, moi previsto, cada ano queremos ser millor festa. Ben. Cousa difícil, porque xa somos tan boa festa que hai que empezar a traballar con moita antelación. E aquí estamos. Bueno, disfrutando nestes días, collendo un pouco do tal, e empezar a traballar xa dende o luns. Dende o luns, non. Xa empezamos a traballar, xa estamos traballando, xa temos cousiñas organizadas, xa podedes ir anotando na axenda do ano que ven, 9, 10 e 11 de agosto. Soen ser sempre nestas mesmas datas. Sempre, 9, 10 e 11 de agosto, sexa o día que sexa. Sexa o día da semana que sexa. A ver, cumplindo coas tradicións, que non pode faltar no San Campio? Algo que non pode faltar. O calor na hora do vermú. Vale. Unha tradición que nunca se perde. Este calor, para tomarlle 3 ou 4 vermús, é unha tradición tamén. 3-4. Polo menos. Recomendado. Sí, recomendado. Xamais non. E nunca conducir. É verdade, eso sempre. 4 vermús non conduces. Vale. Bandas? As bandas, as orquestas, as mellores orquestas de Galicia, sempre o que procuramos traer, por eso hai que traballar desde tanto antes. O pulpo de guerra, para mí, o mellor pulpo. Verdad? Pásalo ben, festa, 3 días de festa. A tradición é vir e pasalo ben. Bueno, un pobo, unha parroquia, un concello moi colaborativo. Moi colaborativo, un concello moi colaborativo, unha parroquia, a parroquia de San Miguel de Sarandón, que nos coñece na contorna, sabe que facemos as mellores festas, o San Campio, a festa do viño, que non a festa do viño, ninguén non conoce a festa do viño, unha parroquia moi colaborativa, traballa toda a parroquia sempre, e así salen estas festas que salen. Canta xente aí detrás, porque ti é a presidenta, pero canta xente suma. Toda a parroquia, que en realidade se teño que empezar a contar con toda a parroquia, que colle o censo do Concello de Vedra, mirar a parroquia de San Miguel de Sarandón, todos traballamos, por eso salen estas festas. Pois a presidenta do ano que ven, lembren, dentro dun ano estaremos 9, 10 e 11 de agosto de 2025, estaremos aquí e falaremos con ela tamén. E hai que ver a festa do viño en abril tamén, hai que xendar abril, agosto, setembro. Temos que comprar unha casa aquí en San Miguel de Sarandón. A verdade é que mellor sitio, o río aí, esta xente, este concello, que é unha inversión segura. Graciñas, Gracias, boas festas para o ano. Gracias, disfrutade vos tamén. Gracias.